Moi boas a todos e a todas. Hoxe, no novo capítulo de Eu son Camariñas, desplazámonos hasta Camelle para falar cunha rapaza de aquí, que estudiou arquitectura na UDC e a día de hoxe traballa como tal na Coruña. Vennos a falar do seu TFG, que está relacionado con Camelle e un camellán, non de nacemento, pero si por méritos propios, Manfred Nanninger. Un artista polifacético e complexo, un ermitán da Costa da Morte, a veces moi difícil de entender, pero para a nosa sorte, hoxe no Eu son Camariñas temos unha rapaza que nos vai axudar con esta tarefa. Hoxe con todos vós, Luna Suárez Marcote. Bueno, estamos aquí no xardín do Museo de Man, o original. En primer lugar, pues, moitas gracias por acompañarnos hoxe, Luna. Gracias a vos por invitarvos a contar comigo. O primeiro que che quería preguntar, que vamos a falar pues, das esculturas, do arte de Man, pero creo que é importante saber un pouco a súa quen foi Man antes de chegar a Camelle, porque eu sei que nació en Alemania, fixo varios viaxes, pero quen era esa persona que fixo antes de vir aquí e como dá chegado a Camelle? Pois mira, Man era o maior de 7 irmáns, era unha familia bastante grande, nace en Alemania no ano 36, e bueno, perde a nai nun primeiro momento cando ele era moi noviño, entón o pai volve a casarse con outra muller, ca que din que ele non tiña moi boa relación. Entón iso leva a marchar da casa, tuvo como nunha especie de institución pública para rapaces inadaptados, que iso creo que o marca, porque despois no futuro empeza a traballar con nenos de... Bueno, con nenos, a máis non tan nenos, con rapaces deste estilo. Sí, nos primeiros traballos que el tuvo, traballaba como pasteleiro, quero dicir que nada ten que ver eso coa parte artística que vemos no futuro. Hai un pouquiño facendo as tartas, o mellor. Sobre todo máis agora. E despois sí que, bueno, os amigos que tiña aquí en Camelle, sí que, e as evidencias que podemos ter, que aferrarnos, que sí que dixeron que estuvera estudiando arte en Italia. E sí que lle interesaba, tuvo unhas primeiras exposicións neses anos, antes de traballar nos centros de nenos inadaptados, dando clases de pintura. Deso sabémolo porque cando ven aquí, eses rapaces, eses alumnos, escribíanlle, dixéndolle que volvera, e que estaban contentos con ele como profesor. É dicir, el viaxe a Italia, entendo por tema de estudios, pero como acaba en Camelle? É dicir, como fai esa ruta? Pois el de primeiras eu creo que foi intentando un pouco encontrarse el mismo. Recorre toda a zona de Francia, despois pasa todo o norte de España, hasta acabar aquí ao lado, entraba. Viña co outro compañeiro, que de primeiras non viña el solo, e o compañeiro quedou ali e el decidiu seguir. E despois, non sei, pois entendo que se enamorou e encantou a zona, e aquí se quedou a vivir e non quiso marchar nunca máis. Claro, porque, é dicir, Man cando chega aquí é unha persona prácticamente distinta a que todos conocemos, co taparrabos prácticamente, non quería dicir así, pero sí, pero el cando chega ven con traxe, ven con unha estética moi distinta. A imagen que tes de Man de cando estaba aquí, de cando chegou, non ten absolutamente nada que ver. Pois Man chegou no ano 62 a Camelle, que aparte coincidiu que era o día das festas do Espírito Santo, que é o patrón de aquí, non? Sí.
El cando chega é un home super traseado, de traxe, corbata, camisa, e ven a camelle e intenta preguntar porque se lle rompera un zapato cando ven da camiñata e se había alguén que lle pudera algún zapateiro. Sí. Claro, un home no ano 62 falando alemán, nadie lle entendía nada, entenderon que falaba alemán e levaron a casa duns veciños que son os Bañaheim. Exacto. Que se serían despois cos que entabla unha amistad tan grande que considera a súa familia. Pois cando chegou cos Bañaheim son os que lle dan como ese primer apoio. Fala con eles, son os que lle dan a primeira vivienda, na que pasará pois, uns entre 7 e 10 anos máis ou menos da súa vida, na que establece ese primer museo, hasta despois pasar aquí. Claro, 7 e 10 anos, casi como ter unha vida aquí establecida, digamos, estruturada e todo, entón, como pasa desa vida a vivir aquí? Man, cando empeza a ter esa relación coa familia, son eles os que lle consiguen ese alojamiento, esa primeira casa, non? Entón, a única persona que se pode comunicar, el de español falaba moi pouquiño, son coa familia Bañaheim e cunha profesora que había aquí, que daba clases, que era María Teresa. De inglés, De inglés, con ela falaba en inglés e despois con eles en alemán. Entón, establece os primeiros anos, sí que estudiaba as plantas, vías que estaba moi interesado nos animales, nas plantas, que recollía muestras, como máis pensando a nivel de, non sei, como... Un pouco de ciencia aí. Sí, sin ser máis en arte nese primeiro momento, hasta que a familia se entera, como 7 anos máis alá, de como tiña esa casa. Claro, en todo este tempo pasaron dous factores importantes que son os que cambian a súa vida. Un, que a profesora esta, ca que creemos que estaba enamorado, ela rechaza, e máis con outro home, e outro que morre esa muller, esa familiar de Bañaheim, que el consideraba como unha nai. De feito, din que o día que estaban no velatorio, que el choraba e dicía miña nai, miña nai. E será nesta casa na que establece el ese primeiro museo. El recolle esas plantas, esas pedras e demais, e establece ali ese primeiro museo. Claro, os dueños da casa tampouco creo que lle fixera moita gracia, ese primeiro museo na súa vivienda. Entonces aquí, falando cos veciños do pueblo, hai un que lle cede unha leira que era neste terreno, entón despois os albañiles son os que lle axudan a construir a súa vivienda, o seu justo, coas súas decisións e ideas, por suposto. Entonces, el abandona obligatoriamente aquela casa, como dixamos nós, invitaron a salir, e construye isto, que diseña el mismo. Construen ya os veciños, pero o diseño forma parte del, sí. Ben corrigido aí, pero polo que vexo, joder, moi pequeniña, pero cunhas formas peculiares, canto menos, non? Que ao mesmo tempo tamén o tamaño e a distribución e todo eso tiña moita importancia para el, porque colidaba un pouco ca súa filosofía de vida. Sí, esta primeira vivienda, o que dicías da filosofía de vida, é intentar que sea unha célula mínima, é dicir, un mínimo espacio que necesitas para vivir. Ahora un pouco minimalismo. Máis minimalismo estético de diseño é o único que necesitas para vivir é isto, pois o básico. O resto, o día pásalo fora, necesitas máis o contacto con mar, cas plantas e demais, entonces o único que necesitas é un sitio que che proteja do vento, do nordeste, das chuvias e demais. Mínimo, algo que sea donde ti vayas a dormir e a descansar simplemente. Bueno, que dixíache que non se ve o sótano, pero que aí, posto onde eu teño entendido, foi onde se encontrou gran parte do material. Sí, as obras todas estas que tiñan de fotografía, pintura e demais estaban no sótano. O que é o forjado é de madeira, entón tiña como unha pequena trampilla onde escondía aí todo o seu material artístico. Un pouco como o desván, así, esa guardilla. Pois, además do sótano, ese que decíamos, ten 3 partes, non? O sótano, o corpo principal e o solario. No sótano onde encontraran a parte de todo eso, despois o corpo principal é un rectángulo de 4x3, máis ou menos, que será unha vivenda moi pequena, e o seguinte corpo que temos é a parte do solario, que está formado por 2 pezas. Unha inclinada, que é todo vidrio, e a outra que é o muro que ves aquí, o muro vertical, que iso servíalle para acumular a incidencia deses rayos de sol, acumulaba a calor para a vivenda, e despois, no interior, tiña papel de aluminio para conseguir reflejar esa luz, esa calor. E no interior, para intentar calefactalo, porque date cuenta de os invernos que temos aquí, que non son precisamente claro, aquí no inverno necesitas un pouco de calor, un lareiro ou algo, entón eu utilizaba isto. Ele utilizaba eso, ele utilizaba unha serie de espellos redondos que iba reconducindo para conseguir calefactar a zona onde estaba a cama.
E aparte... Eso tamén é algo que... Sí, tiña é cama. curioso. Sí, tiña unha sonada cama. Tiña como... Pero unha cama... Que tipo? É dicir, unha cama ou... É unha cama, date de cuenta, estamos falando como unha especie de nada, de habitáculo. alpendre. Sí, é un habitáculo mínimo, pero sí que tiña unha zona onde dormía. Non dormía directamente no suelo de madeira, non. Nesa cama que dixías antes, aparte, ese solarium sirveche para ver as estrellas desde onde estás ubicado. Que, de feito, algo moi curioso son as ventanas que ten o corpo principal, que parece que están así un pouco escollidas o chou e ubicadas de calquer maneira. Porque además teñen distinto ángulo. Sí, de feito, se tuveramos que ubicalo en algún arquitecto, creo que Le Corbusier é o que máis encaixa, co que máis se sentiría identificado. Sobre todo na iglesia de Ronchamp, en Francia, é no que utilizan ese tipo de ventanas que teñen distinto ángulo e os colores, sobre todo, que cambian. Ele utilizaba un montón acetatos de colores, celofáns e demais, que lle servían para crear un xogo de luces e sombras no interior da vivenda. Tanto no interior como no exterior, porque despois hai pequenos, por exemplo, esos ladrillos que sobresalen. Sí, creo que te iba a preguntar, que parece como unha pequena escaleira aí. É unha pequena escaleira que podía ceder tanto desde aquí como desde a parte do solarium, que ten unha porta, ventana practicable. As ventanas, de feito, son todas fijas, menos esas que falamos. A que ten a fachada sur, porque é a que lle permite ventilar a vivenda, e a do lucernario. Do lucernario, que é un pouco solarium, que lle servía, entendo, que para refrescar e para renovar o aire, pois cando hai moitos días de calor, que son poucos o ano, pero tamén os temos, e entre a porta máis eso, consegue renovar. Sí, rapidamente airear o que digamos a casa para estar máis fresquinho. Pero, bueno, tanto na forma como en tamaño tamén recorda moito a obra de Le Corbusier do Cabanon, que é esa vivienda mínima, aínda que el só la utilizaba para as vacacións. Para as vacacións. Este utilizou por modo de vida, pero sí que é unha vivienda de máis ou menos os mesmos metros cuadrados, porque en total, se sumas o lucernario a todo, son como uns 16 metros cuadrados, e el utilizaba simplemente eso de vacacións e para estar ali. E o moi significativo que teñen ambas é que se integran moito na parte da naturaleza, que utilizan os materiales que hai un pouco na zona, pero que están como cubertos, que a naturaleza os envolve, que se perde un pouco ese límite da vivenda. Eso que vamos a falar agora tamén co xardín. Claro, porque un pouco que ven sendo a casa ten aí, pero onde desarrolla realmente o seu arte, onde plantea o que ven sendo finalmente o museo, é neste xardín que vemos aquí diante nosa. Entón, esta escultura, como as fai, cal é o seu propósito con elas? Pois entender un pouco a obra escultórica de Man, el abarca moitos temas, entonces tampouco se define como que está nunha corriente concreta. O que intentei levar a cabo un pouco no traballo era analizar que corrientes hai nestes anos 60 que lle poden influir ou inda que non lle podan influir de algún modo, porque sabemos que tiña revistas de arquitectura ademais, pero tampouco sei exactamente se ele era fiel a unha corriente concreta. Entón, analizar un pouco cales son estas corrientes, estes movimentos que se parecen máis a él. E hai tres, que serían o land art, o arte povera e o arte ambiental. Todas estas corrientes das que che falo teñen como un mismo espírito común, que é rexeitar o mercantilismo do arte, que podas comprar e vender unha peza de arte, e, sobre todo, o consumista que se está volvendo a sociedade. Porque isto non se pode mover, entón tampouco se pode comprar nin expoñer en outro sitio. No, de feito, eles o que intentan é obras que utilicen elementos da propia naturaleza, elementos de refugallo, elementos de basura que a xente está tirando, basicamente, e con eso compoñen arte. E crean un arte, polo general, que está integrado nun ambiente, a maioría. Sobre todo, co que máis se podería relacionar é co arte ambiental, onde, en lugar de estar algo exposto nun museo ou algo máis concreto, perdes ese marco. Realmente hai uns visitantes, recórrelo, é como se ti puderes entrar dentro dunha obra, dentro dun cuadro, e participar dentro del. Xusto detrás túa hai unha porta, precisamente. Claro, porque para ele era moi importante que houbera os visitantes activos, como ele chama. Que a xente viñera, que o recorrera, que vira o que lle evocaba ou a que se lle recordaba, pois non sei, algo de cando eras máis pequeno, algo que vistes nun momento na televisión, algo que leestes ou que escuitastes, e con eso pidieche que dibujaras nasas libretiñas que tiña el. Sí, que todo o mundo, nenos, maiores, adultos, da igual, tiñan que facer ese dibujo, poñer a fecha e simplemente dibujar o que se che viñera a cabeza.
aquí no dique, xa un pouco as aforas do que ven sendo o seu museo, hai unha cousa que me chama moita atención, que son estes relieves. Como surgen? Man desenvolvese primeiro o museo nos anos 70, que empeza a crear todo este jardín museo en torno á súa casa. Que pasa? Que no ano 85, bueno, primeiro ese jardín museo onde principalmente están os círculos presentes, ¿no? Sí. Que era o origen de todo. Despois no ano 85 é onde intentan construir este dique, sobre todo pos pescadores para que puderan jardar barcos ademais no seu interior. Entón ele intenta impedirlo de todos os medios. Primeiro mediante escritos, o ayuntamento e a todas as autoridades as que pudo contactar, e despois encárase directamente contra as máquinas, que hai unha foto moi característica del que impide pasar ás excavadoras para que construyan isto. Dunha vez que ven que é imposible que impedir que se construya isto, o que decide é que forme parte do seu museo. É dicir, non podo loitar contra algo, pois vono a incorporar a miña obra, e que forme parte deso. Entón, cando fai... Eso fai un pouco a modo de protesta, de dicir, deixo a miña pejada porque non quería construir isto. E despois empeza a dibujar todo o que serían os diques, tanto o suelo, que era tamén en tonos blanco e negro, e despois aí empeza a añadir color. Sí, porque estes círculos tamén están presentes na casa, que ao principio sen que eran blanco e negro, como diste, despois empeza a usar colores. Este tipo de círculos, que importancia teñen na súa obra? Que significado teñen? Para ele todo é un círculo. Para el, a súa filosofía é que todo é un círculo. E somos un pequeniño punto nese universo, no que todo, absolutamente todo é un círculo. E podemos apreciálo tanto na parte da vivienda, nas pedras, que pinta as pedras en círculos. Incluso antes, víanse no fondo, ali nas montañas, ou incluso no dique en viviendas, siguen habendo esas formas que son sempre o círculo como elemento fundamental de toda a súa obra e o seu universo. Man desenvolve un proxecto vital e artístico que aínda non conocemos en toda a súa dimensión realmente. Ten unha obra con carácter marcado espiritual e incluso multidisciplinar, porque estaba aberto a traballar con todos os soportes que lle chegan as súas mans, tanto en fotografía como en escultura, en pintura, sempre firma os seus ideales sociales de sin límites, só os que impoñe el mismo, nada que lle marcara a sociedade. Bueno, pois así xa nos presentastes un pouquiño o que ven sendo o museo original de Man. No pueblo hai outro, que tamén está dedicado á súa figura. Se che parece, pois vamos a visitalo. Vamos aló. Estamos aquí no que sería a Casa de Cultura de aquí de Camelle, tamén conocida como Museo Man ou Casa de Man, con unha estatua que nos recorda bastante xa a como si tiñamos no imaginario colectivo a Man. Dese cambio, no? Que falamos en principio de que viña tan traseado, esta realmente a imagen que nos quedamos ao final. Exacto. De completamente despido, que se desfixo de todo o que non necesitaba, simplemente un taparrabos, e sobre todo con algo moi característico que é a libreta co lápis para dibujar. Tamén aquí, vas nos falar deso, pero para seguir un pouco o cambio, porque hai pouco puxeron aquí unha caseta, así, unha réplica, como vemos está como estaba ao principio, que é en blanco e negro, que nos dixaste que ao principio estaba solo blanco e negro, despois pasou o color. A mí o que sí que me trae curiosidade é saber si Man deixaba entrar nesa casa, cando estaba ele. Pois no primeiro momento sí que deixaba entrar, despois non sei se cambiou eso, pois porque lle estropearon cousas ou por... Era unha vivienda moi mínima ou pola acumulación de xente, porque queras que non, si que ainda a día de hoxe podedes ver que hai un montón de xente visitando o Jardín Museo. Imagínate como tiña que ser isto cando el vivía. Viñan autobuses todos os domingos e aparcaban aquí a facer a excursión. Unha cousa que si tamén, que dixestes agora co tema da cantidade de visitantes e tal, eu sei que para Man era moi importante, ou para Man e para o seu arte, quero dicir, o tema das visitas. Como gestionaba ele esas visitas? Como era a dinámica que tiñan co seu xardín? Pois todos os visitantes que chegaban, se eras do pueblo, ti podías entrar gratuitamente ao museo. Pero se viñas de fora, tiñas que pagar 100 pesetas para poder entrar a visitalo. Despois co cambio euro tamén asumiu esa parte. Entón, todos os visitantes que entraban, dáballes esa libreta, unha caixa con colores, que esos colores, pois, eu acórdome de pequena, de que iba con miña nai e leváballe as típicas eras cando che quedan xa... Pois levabaslle e agradecíache un montón que lle levaras deso. Eso en que os que utilizaba para darlle a xente que viñera para dibujar. Claro, o que me refería era esa interacción que tiña, porque sen que tamén era moi importante interactuar co arte del, era a través dese dibujo. Entón, que significaba para ele eses dibujos?
para man o dibujo que ti deixabas nesa libreta é como unha parte da tua alma, un pequeno puntiño, un pequeno círculo, como falábamos antes, que ti deixas e forma parte do seu universo museístico. Eses visitantes activos ao final é o que falábamos de que ti non és un observador que ves a obra de arte desde fora, sino que ti formas parte desa obra de arte e ti deixas, todos os visitantes teñen que deixar como o seu grande área e que forma parte do seu universo. Entón, el guardaba todas esas libretas, 3.500 libretas, para que sea o conjunto de todo o seu arte. Que eso estaba onde falamos antes, no sótano. Sí, de moitas de feito desos estropeáronse porque non se conocía, entón pasaron anos hasta que descubriron que estaba aí. E o mismo ca obra de pintura e ca obra de fotografía. Falastes agora un poquinho da fotografía, que a mí parece moi interesante, sobre todo porque eu creo que non hai moito nesa época, estamos falando de principios dos 70, como que non se descubre hasta fai pouco, por eso de que falamos, de que estaba todo ali no sótano, pero o que me interesa é a que lle saca fotos, man, en que se concentra? Pois o proxecto de fotografía de man desarrollase en moi pouquinhos anos, estamos falando desde os 70 hasta os 73, en 3 anos, e tira unha gran cantidad de fotografías. Principalmente, poderíamos clasificalas como en dous apartados, un que é os autorretratos, os selfies, e outra que é a fotografía de paisajes. A fotografía de paisaje hai como dous aspectos, que un é o paisaje directamente natural, que das zonas de Camelle, o paisaje intervido, pois, por exemplo, el, además de marcar eses círculos, sí que tamén utiliza de indicar en todos os puntos onde está Camelle. El desde calquera sitio que veñas vai indicando con flechas, que a día de hoxe ainda están algunhas, para indicarche que viñeras a Camelle o seu museo. E despois ten outros aspectos que é cando interpoñe un objeto manufacturado por ele, quer dicir, unha creva, un oso, algo que sea pintado ou no que ele traballou, hai veces que o superpoñe nun primeiro plano e aparece como de fondo o paisaje. Unha cuestión casi subjetiva, por lo que dices, non? Sí. De dirigir hacia Camelle, un pouco así, como a medias. O paisaje ao final forma parte, non? Sí. É o que crea todo eso, que crea todo eso, o seu universo. Tamén que vai moi relacionado co tema do xardín, porque é todo que se mimetiza, que non quere intervinilo, pero que non se note tanto. No, de feito, mantén moitos contrastes, que é o que falábamos. É o típico que quere escapar da sociedade, quere huir, en cambio crea un museo no que necesita ser visitado. Sí, sabes, é como escapo da xente, pero ao mesmo tempo quero que te a xente. Aparenta ser, pois, de non estar en contacto con ningún tipo de corrientes, pero ao mesmo tempo está recibindo revistas, están super o tanto de as corrientes que están levándose a cabo en toda Europa. Eu ainda así vexo que, como distía, eu tampouco son un experto, pero a fotografía non chega tan pronto como empeza a desarrollar el, casi como que se adelanta algunhas tal. De feito, o desarrollo do selfie, el utilizaba, ten varios tipos de fotografías, non? Ten as fotografías que mira directamente a cámara, outras nas que aparece como reflejado con espellos, ou incluso fotos como máis abstractas. Pois imagínate, co resto que deixa de combustible, a agua ou un barco, pois reflejase neso. Nalgo como, sempre intentando integrar esa parte da naturaleza. Pois o seu corpo marcado na area, sempre que non sea só fotografía, que sea fotografía con paisaje. Só me queda unha pregunta sobre man, que, como dixestes antes, había unha pequena entrada, un coste, así a xente de fora. Eu sei non porque me dixestes ti, entón pareceme interesante e tamén o sepa o resto da xente, a donde iba eses cartos. Pois eso descubrino revisando esas libretas. Nas libretas utilizaba, el reciclaba todos os papeles que lle veñan por diante, e as portadas e as contraportadas, pois utilizaba o que tuvera. Neso aparecen giros de cartos que lle facía a ONGs, a Cáritas, e sempre nunca vai dirigido como que el é o que envía esas cartas. Sempre poñe que esa donación ven do Museo de Camelle. Non aparece nunca o seu nome, é como desinteresado nese sentido. Si, mas o que dixía é que sería recordado Camelle polo seu museo tamén, un pouco como que Camelle está aí, ou tamén xuntándose co paisaje, a población, está sempre presente, todo está conectado, todo ese círculo contigo. Bueno, estamos aquí ahora
cerquiña do Museo Original de Man. Vamos deixar tamén un pouquiño agora a Man, xa descansar. Vamos entrar agora en ti. Eu sei que te dedicas, bueno, sacaste arquitectura e agora estás te dedicando a eso na Coruña. Entón, a mí o que me gustaría saber é que facedes, a que vos dedicades, como é ser arquitecta. Bueno, pois eu desde sempre tuve moi claro que quería estudiar arquitectura e sobre todo polo feito de é un medio que che permite convertir esas ideas e materializalas en algo realidade. A parte da arquitectura, ti tes un abanico moi amplio a hora de traballar. Ti podes traballar a gran escala coa ordenación dun plan urbanístico, ou podes traballar dibujando o detalle do pomo, do tirador, de como vai ser hasta o último. Quero dicir, sabes, non é como un arte tan cerrado que só podes... Todo o mundo cando pensa no arquitecto pensa no plano da casa de tal, non, quero dicir, a arquitectura ten tamén un pouco, no sentido de man, habrán... Claro, non pensar, pero ao mellor, pois, como se diseñan as portas e tal, tamén teñen que contactar con vos e todo. Sí, sobre todo que tes moitos campos, porque tamén tocas parte de diseño gráfico. Bueno, cando di porta, di... Sí, de todo, claro. De todo tipo, pero, sabes, non é solo... Ten como moito máis, e sobre todo eso, que non está ceñido, sobre todo na carreira non che enfocan nese solo camiño, senón que che din as múltiples posibilidades que ten esa carreira. Pero, exactamente, ahora mismo, que estás facendo? Pois estou traballando nun estudo de arquitectura de Coruña, levo xa máis de 4 anos neste, pero, bueno, en ningún momento parei, que estuve estudiando e fixen a carreira na Universidade da Coruña, fixen o máster tamén aquí, e despois sempre me estuve movendo dun para outro, e a verdade agora... Sí, e a verdade agora que sinto-me moi cómoda no traballo no que estou, e moi contenta de poder aplicar o que estudiei, vamos. De cara ao futuro, como te ves? Bueno, non son de organizarme a pensar no futuro. Son máis un pouco, como falábamos da fotografía de man, de que estaba influenciada por este arte fluxus, pois un pouco así, de deixarme fluir e o que veña, adaptarse. Sí, non, adaptarse, tens que seguir un pouco o que che marca a vida e tampouco preocuparte nin encerrarte en tens que ter estas pautas, non, hai que deixar un pouco máis. O único plan que sale mal é o que se planea. O que se planea. Se o deixas fluir, por ahora fui ben. Sin plans nunca sale mal nada. Entón, eu creo que é máis eso, tens que deixar un pouco que fluya, e a parte que está todo tan conectado que nunca sabes un pequeniña cousa que fajas que che vai a abrir unha porta ou a conectar con outro aspecto. Deixarse levar, basicamente. Eso é o que falábamos, todas as partes que acompañen o teu entorno marcanche, entón a existencia dele, que ele estuvera por aquí, por suposto que nos marcou a todos os camelláns, eso está claro. Además é unha figura que sobresale, que é, bueno, categorízase como anormal, porque suele sonar insulto, pero todo o que sea distinto, pois a xente cree que suele ser malo ou que suele ser negativo, pero moitas veces, porque tamén é o que che digo, que é o que me gusta a min estudiar e tal, moitas veces o anormal é o que máis marca, é o que máis fai evolucionar, porque claro, é aquilo, a frase esta japonesa que di, o clavo que sobresale é o que máis golpes leva. Pero tamén é o que máis se ve. De feito, a definición de tolo, depende de onde o mires, non quere dicir aperto macto, sino simplemente que se sale do estándar normal. Tal cual. Sobresale dese marco, non? Pois por eso un tolo, pero... Basicamente, o de ser tolo... Pónselle ese aspecto negativo, que realmente non ten un aspecto negativo. Non, é que o de tolo é basicamente que non respeta as normas, ou sea, pero ti, claro, se hai unha norma que non é... Non, que este, por exemplo, o tema do feminismo ou así, Cristi, joder, había mulleres que transgredían a norma, claro, pero que a norma era opresiva. Entón, a única maneira de facer que esa norma... É salir de eso, romper esas barreras. Que si queres o que máis golpes leva, pero que é a única maneira de facer avanzar. Sí. E gracias a que alguén fixo eso, rompiu esas normas, púdose evolucionar en moitos aspectos. Así que man, en cierto modo, pues, estáche mostrando un camiño que antes non estaba reflejado, ahora tes unha persona que avanza, que tamén é o que falamos, non? Que isto que pudera chegar tamén aos nenos, porque é eso, estás mostrando un camiño. Bueno, para concluir esta entrevista, bueno, facer un pouco ao modo do teu TFG, seguindo esa estela, que nas conclusións poñes como tratar agora o legado de man, como cuidar ese, e que facer con ele, sobre todo. O meu TFG era máis intentar ordenar toda esa información e darlle visibilidade, porque o que falábamos, que a pesar de ser de aquí, de estar no mesmo ayuntamiento, hai moitísima xente que non sabe
primeiro, personalmente, ningún porcentaje da obra, e incluso eu da parte de fotografía, hasta que empecé a estudiar todo isto, tampouco. Entón, era máis por intentar ordenar e darlle esa visión desde primeira persona, porque casi todas as obras que intentan abarcar o personaje de man sempre son personajes externos. Entón, intentaba enfocalo desde a primeira persona, de ver como eu, camellana de aquí, como vivín, como estuve en esos anos no que recordo estar con el, e como enfocaría. Eu, por exemplo, considero de que, aínda que é un arte efímero, aínda que se pode relacionar con arte ambiental, eu considero de que sí que se debería de indicar máis, polo menos. Hai moitos visitantes, como víamos, que veñen por ali casi todos os fines de semana, entón que sí que houbera, pois, polo menos uns dibujos, unhas fotos de como sería ese museo, para que en cada perspectiva podas ver esas esculturas que tiñan no primeiro momento. Un pouco para ver o paso do tempo, como era ao principio, como era intermedio, como está sendo en estes momentos. Sí, porque entendo que reconstruir pois, non tería nada que ver ca parte del, entón, si ese aspecto non se pode facer, pois polo menos, sabes, que teñas esa visión real de como era antes, porque si vas ahora non te imaginas para nada de como era. Incluso con fotografías, terías que estar situado nese punto para poder ver esa perspectiva concreta. Son Luna Suárez Marcote, son arquitecta de Camelle e eu son Camariñas.